Os mariscadores de Aguiño foron hoxe por última vez ao mar neste 2025. A ameixa, o ameixón e a navalla protagonizaron as poxas ao non ir ao percebe, pechado pola gran cantidade que hai no mercado e pola falta de marea. A lonxa de Aguiño viviu hoxe a súa última xornada de xetreo e traballo deste 2025. O ano pechou na rúa local onde se comercializou a ameixa, ameixón e a navalla hoxe, derradeiro día de mar para os profesionais que non están de todo contentos co resultado desta campaña de Nadal. Os precios acompañaron bastante. Onte o último día, o último de hoxe foi a 55 euros a mesa o que é a babosa. O que foi a caída do erizo. O erizo foi unha caída grande que non esperábamos onte, foi a 4,80, por iso decidimos de os non ir ao erizo. Pero bueno, a mesa os precios acompañan, os topes non se chegan a chegar. Estás tomando entre 6 kilos, 6 kilos e medio ou 5, pero bueno, con este precio que ten, vaise facendo un xornal. Aínda que as expectativas para as poxas desta tarde non eran tan positivas. Qual vai ser un pouquiño, porque estamos cerquiñas do fin de ano e casi non teñen moito margen os compradores para mandar, pero bueno, esperemos que cheguen uns 40 ou 45 euros, igual chega por aí o precio. Hoxe foron máis dunha vintena de embarcacións á ameixa e apenas 4 á navalla. No Banco Marisqueiro de Salvos estamos traballando en Anea e non somos moitos que estamos indo. Os fomos 4 embarcacións e, bueno, a ver o que xunta na subasta, igual hai ardor de 70, 80 kilos, pero, bueno, ás veces é mellor sacar menos e que vala máis e non vir co tope cheo e que non che vala. E a babosa, bueno, non sei os que irían, pero habrá por riba dos 100 kilos de babosa, penso eu que os que foron, e ver os precios, ainda que baixe algo, a ver se non baixa dos 40 euros, a ver. Outro produto que protagonizou as poxas foi o ameixón, que está a obter valores positivos en lonxa. Chegou aos 20 euros, ahora está rondando os 17, 18, pero, bueno, é un precio moi bo, é unha especie que antes aquí non se comercializaba, estaba no mar, pero tirábase, deixábase no mar, non se collía, e agora hai uns anos para aquí, fijámonos na cofradía de Muros e Noé, que se levan tempo vendendo, e de aí decidímonos a poñelo como especie acompañante, e está dando resultados moi favorables. Unha especie que non se vendía, repito, un tope de 5 kilos, ás veces faz 100 euros, vai che 20 euros, e mira. Ademais do ourizo, hoxe faltou o percebe na lonxa. Os mariscadores non foron ao mar por diferentes motivos para facerse con esta especie. O percebe non hai maré estes días, tanto o lunes como o martes, e despois o venres, bueno, debido ao desplomo que están sofrindo o marisco, tanto o ourizo como o percebe, temos reunión á tarde, pero quizás se opte por non poñelo o venres xa. Porque, claro, o ourizo chegou a precios, podese dicir, ridículos ao que estuvo levando, chegou a 4,80, e as semanas anteriores estuvo por riba dos 20 euros. E claro, aí é onde temos que cobrar nós, a oferta e demanda, non habendo demanda dele, pois non ir, deixalo no mar. Que non foi tan mal, ao final os precios axudaron, non se iban coñendo os topes porque tuvemos un moi mal tempo, pero como, bueno, outras cofradías non traballaron moi ben e nós fomos tirando para diante, pouquinho a pouco. Eu, polo que vin ontem na subasta arriba en Coruña, hubo moitísimo percebe, estamos falando que na Pedra da Barca, tanto na torre como no muelle exterior, xa un moi bo percebe, é un percebe de moita calidad, porque como eses días non se foi, pois chegaronlle ben. No global, os profesionais fan un balance relativamente positivo da campaña do Nadal, aínda que foron semanas de mal tempo que complicaron o traballo. Positivo para a cofradía con respecto a precios, con respecto a cantidade, bueno, non podemos dicir o mismo porque estivemos todo o mes de decembro cun tren de borrascas en riba, borrasca tras borrasca, e non nos deixou sacar o que deberíamos sacar. Estuvo sacando pouca cantidade, pero sí cabe dicir que a cantidade que sacou son uns precios importantes, a máis históricos. O percebe chegou a uns precios récord de 336 euros o kilo, e, bueno, a meixa tamén pasou os 50 euros a babosa, 55 quedou onte, e, bueno, son precios que non se acordan. E a rubia tamén puxo por riba dos 30, pero, claro, repito, a cantidad foron mínimas. Outros anos eran precios inferiores, pero había máis cantidade, deixábanos tempo a traballar, e os mariscadores sempre sacaban algo máis entre mans. Si, o lunes non podíamos ir, porque como fomos o sábado, polo descanso semanal das 48 horas, e hoxe dixeron de non ir porque tampouco non coñemos ben a marea. A campaña marisqueira en xeral deixou números destacados, a pesar de que nestas últimas semanas non se puderon recoletar os cupos fixados.